Boas noites, balonmaneiros e balonmaneiras, benvidos, benvidas unha noite máis ao noso, ao voso, de volta en medio, un lugar semanal onde chegamos un pouco máis preto de vos, o balonmán autonómico e nacional. Se non estades suscritos a esta canle, é importante, é o momento de facelo e darlle á campaniña para ser pois, os primeiros, as primeiras en enterarvos deste tipo de directos da Federación Galega de Balonmán. Lembrade seguirnos tamén en todas as redes sociais, se non estades suscritos a esas redes, canto antes, suscribidevos as mesmas, importantes, xa sabedes, Instagram, Facebook e Twitter. Aí teredes información de primeira má sobre todas as actividades da Federación Galega de Balonmán. E antes de nada, gustaríame, pois eso, felicitar ao Guardés por ese subcampeonato de Copa da Raíña que nos fixo soñar ata o último momento, momentos inesquecibles os vividos en Donosti o pasado fin de semana. Por diante, un programa con moitísimos contidos de actualidade, porque esta fin de semana é fin de semana de Final Four en la LIN, de cadete masculina e cadete feminina. María Fresco, boas noites. Boas noites, Nacho. Como vexo, xa estás de volta, non quedaches perdido por ali, por Donosti? No, tiña que volver. Xa teño detrás este fondo tan bonito e xa tiña que volver, xa tiña que vir a facer o programa dende a casiña, que xa era hora, María? Bueno, contame, que tal o pasaches? Porque a verdad que non o falamos detrás de cámaras. É a primeira vez que che vou a preguntar. Verdad, de feito falamos de moitas cousas, pero non da Copa da Raíña. É un evento espectacular. A verdade é que foi un fin de semana cargado de balonmán feminino, con moi boas sensacións de todos os equipos e, sobre todo, volvo a decir que Guardés nos fixera soñar ata o último instante, foi espectacular. Este tipo de eventos crean afición, realmente. Fui un privilexiado por estar en Donostia o fin de pasado. Pero bueno, había que volver, había que empezar. Increíble este fin de semana. Sí, falar non falamos moito, pero encheste mo móvil de vídeos, así cho digo. Eso sí. Teño o móvil petado pola túa culpa. Eso sí. Bueno, estaban un pouco así movidiños, tuveche que estabilizar a imaxe, editar un poquinho a imaxe, pero bueno, porque estaba un pouco nervioso vivindo esos momentos finais de cada partido. Sí. E bueno, como dicías no principio, temos unha semana cargadiña de balonmán, temos Final Four, temos sectores, temos tantas cousas xa, Nacho, que eu creo que se nos deixaran estaríamos de ler aquí ti eu todo o programa, pero imos xa comezar coa nosa última hora. Pois, como ben lle preguntei a Nacho que tal de Copa da Raíña, porque el si puido disfrutala en directo, voulle ceder a honra de contarnos como foi a gran festa nacional do balonmán feminino en Donostia. Así que, Nacho, contanos. Pois momentos históricos os vividos para o balonmán galego. María, a pel de galiña en cada partido, disputado polo Atlético Guardés. Evidentemente, a veces se gaña e a veces se aprende, e, sin dúbida, temos que felicitar, pois eso, staff, xogadoras e directiva, porque fixeron un traballo pues, excepcional, non? En momentos, María, vividos co inferno sangriña, non? Con coñecer a Fonsi, a Vicente, espectacular o desta afición, a verdade. Temos que dar as gracias tamén en nome da Federación polo trato recibido, sen dúbida, non? Solo para darnos conta, nesas semifinais contra o Vera, maioría de afición vasca e realmente os que se escoitaban nese pabellón eran inferno sangriña, non? Sempre hai un gañador, sempre hai un perdedor, evidentemente. Neste caso, fomos perdedores, pero por outra banda, tamén Estela Doiro, unha galega, levantou a Copa da Raíña con Costa del Sol Málaga, non? Sen duda, felicitamos dende aquí as andaluzas e máis a Estela polo gran torneo que fixeron un torneo espectacular. Tamén tiñamos no equipo rival calidade galega, non? Si me gustaría tamén felicitar a organización deste evento, non? Porque eu penso que cada día este tipo de eventos
da Federación Española sempre con clubs ou cidades que organizan este tipo de eventos, cada día se supera. Neste caso, Vera e Real Federación Española de Balonmán pois fixeron un torneo espectacular. Desde aquí tamén quero enviarlles unha aperta grande a Tati Garmendia polo traballo que realizou. Tamén chamou a atención que vin o Illumbe moi grande, parecíame que aquelo iba a costar encher aquelo, o que pasa que as semifinais e a final foi espectacular. O número de aficionados sorprendeume. Se non era, déixame lembrar, se non era 3.400 en semifinales, pasaban de 4.000 na final. Penso que foi espectacular. As aficións de 10, que máis podemos esperar dun evento deste estilo? Unha gran festa do balonmán nacional e sobre todo un comportamento espectacular e un fin de semana cargado de balonmán femenino. Cada día sube moito máis o balonmán femenino. Estou moi contento do que vivín en Donostia, María. Jolín, pois a verdade é que dende a casa tamén se viviu super bonito, inda que non é o mismo, obviamente, porque non estamos ali, pero a verdade é que se viviu increíble. Noraboa, por suposto, a Estela, que campeoa da Copa da Raíña, noraboa o Guardés, a organización. E ti que falaches antes da Peña do Inferno, eu hoxe lendo Twitter vin como o pai dunha rapaza que xoga agora en cadetes do Guardés contaba unha historia non nacidas no inferno de dúas rapazas que saíron da Peña, comezaron a xogar o balonmán e siguen aí no equipo do Guardés medrando e de feito despois imos ter a unha desas rapazas con nós, así que eu invito vos a todos a ler ese hilo en Twitter que compartiron pois na Peña do Inferno e a verdad que moi bonito, moi bonito. E, bueno, seguimos falando do Mecalia Atlético Guardés porque o seu adestrador José Ignacio Prades anuncia a súa marcha ao remate da actual tempada para dedicarse pois en exclusiva a súa labor como seleccionador nacional. Así que dende aquí, dendo de volta a media, desexámoste moitísimos éxitos, José. Claro que sí, e no día de hoxe tamén hai que falar un poquinho do equipo balonmán feminino da Universidade de Vigo, que proclamouse campeón de España universitario en Murcia. Dende aquí temos que darlle a nosa noraboa porque neste balonmán feminino universitario últimamente estamos arrasando cada ano, María. Pois sí, xa levamos 3 consecutivos a Universidade de Vigo. Bueno, digo xa levamos como se fora eu, pero como estudiei na Universidade de Vigo, pois é o meu equipo. Bueno, outra das noticias máis sonadas este fin de semana a nivel autonómico é que o Club Balonmán Cisne alzábase co título en infantil masculina Liga Ouro. Con isto, o Club do Lérez é campeón galego nas 3 categorías masculinas máis importantes da base, ademais de estar loitando polo ascenso a Liga Sobal co seu primeiro equipo. Hoxe, no De Volta a Media, analizamos o éxito co seu presidente Santiago Picallo e xa lle damos a benvida no De Volta a Media. Hola, que tal? Moi boas noites. Que tal? Moi ben, moi ben. Boas noites, Santi. Encantado de estar aquí. Bueno, campións galegos infantís, cadetes e xuvenís masculinos, Santi. Que dicir? Pois a verdade, falar moi ben dos nosos técnicos, non? Dos rapaces do que levan traballando e sobre todo dos nosos técnicos. É un pouco a base fundamental para que vayan saindo estos resultados, non? En el infantil, a verdade é que o tema do COVID entendo que ha afectado a todo o mundo e entonces se nota aí ao mellor un pequeno baixón a parte técnica dos rapaces, porque ao final son 1 ou 2 anos con pouco entrenamento, pero bueno, encantados de estar aí peleando con os demais, en este caso, pois que de pronto un ano consigas esos 3 títulos, pois xa che digo, estamos moi contentos e dice moito da labor que fixeron todos os nosos técnicos. Contanos un pouquiño, Santi, sobre o proxecto que estades a levar a cabo coa base, que é bastante interesante, moi interesante. Bueno, podíamos facer que se consta de 2 fases, non? La verdade que cando arrancamos fai unos 10 anos con Pablo Domínguez ao frente e demais, pois tiñamos bastante claro o que queríamos facer a nivel de incrementar e intentar que todos os rapaces que cheguen ao equipo senior, pois a gran maioría podan salir das nosas categorías pequenas, pero fai eso, 6 anos, a verdade que esas circunstancias da vida, non? Un pouco que che leva de que haces un ascenso, tes un poquito máis de visibilidade, de pronto o colexio, los sauces, fixes en nós,
e claro, ese é un salto de calidade que creo que é un dos pilares fundamentais de por que ahora estamos en ese nivel. Evidentemente, nós, desde fai 25, 30 anos, levamos traballando máis ou menos ben sempre nas categorías pequenas, pelexando aí, unas veces ganas, outras está sempre por aí pelexando, non? Pero ese salto de calidade de poder ahora un pouco competir incluso a nivel nacional, por exemplo, a cada ano pasado o Campeonato de España Juvenil, pois ven moi da man desa colaboración con colexio, non? E, bueno, ademais, estades volvendo a soñar co primeiro equipo, non? Onde xa lle dades a oportunidade de debutar a moitos destos rapaces e onde estamos vendo brilar a xente que saiu da base do Cisne. Sí, la verdade é que un pouco eso, a filosofía, a vocación e demais, non? A mí agora asustame un pouco cando estamos yendo a xogar por aí adelante, non? Escoitar, ven o superpoderoso Cisne, ven o Cisne non sei que baixou da Asobal, que claro, que mantén o equipo da Asobal, non? Pero claro, no equipo da Asobal só había rapaces galegos no ano pasado, non? A idea, ao final, se tocouse un pouquillo con la baixa de David Chapela, non? Que nos obligou a tener que sustituir un xogador moi importante para nós e tuvimos que ir ao mercado estranxeiro, non? Pero verdadeiramente o equipo e a filosofía de salida era 18 xogadores galegos e dando a rapazada toda nosa esa oportunidade de debutar en Asobal, non? Ver o equipo ahora, por exemplo, que estamos en teoría dominando un pouco a división de Nor Plata con Carlos Álvarez, que é de ano 2003, Mateo Arias 2002, Virulegios 2003, Pablo González 2002 na portería, Álvaro Bruno, o rapaz portugués do ano 2000, pois estamos falando de un equipo xovencísimo, non? Pero que, en cambio, pois está dando un nivel, la verdad, que moi alto e nos está permitindo, pois eso, soñar outra vez con poder estar na Liga Asobal, que, bueno, xa sabemos que despois unha cosa é soñar e ascender e despois outra é poder xogala, non? Un amago ao sector juvenil que se celebrou en Pontevedra, non? Pero seguro que nos queda moitísimo Cisne aínda por ver, seguro, non? Sí, hombre, la verdad que foi unha pena primeiro por os rapaces, sobre todo por os de segundo ano, non? Que ao final esa etapa tan maravillosa que esos 6 anos de infantis a juveniles que onde os rapaces pois disfrutan do balonmán de verdad e que esa xeneración atopouse con o tema da pandemia e que fixo que se perderan algúns campeonatos moi importantes, non só na súa formación deportiva, sino tamén na súa formación como persoas. É fundamental que tuvieran esas satisfacciones, pero, bueno, afortunadamente, a buena pasou se pudo xogar daquela maneira. Neste caso, unha cuestión moi importante foi o esforzo que fixo a Federación Galega, non? Para intentar xogar como fora. E, bueno, este ano o equipo faltoulle un gol, a veces ganas, a veces perdes. O ano pasado nos salió cara, pois esta vez salió cruz. O equipo estuvo a la altura e creo que compiteu moi bien, pero, bueno, a veces tes esos pequenos detalles, non? Que en partidos tan igualados, pois, podenche, levar algún disgusto. Pois, moitas gracias, Santi. O que sí sabemos, falabas da Federación Galega, o que sí sabemos é que o Cisne mereces unha temporada asobal. Ten que devolver esa a oportunidade ao Cisne para ter unha tempada tranquila e normal en Asobal, e creemos que así vai ser e vamos estar todos contentísimos de vervos aí. Para nós tamén é moi, moi importante tervos aí arriba, Santi. Os agradezo moito. Encantado de estar aquí e de felicitaros por o programa, que é unha auténtica algo excepcional, non? No balonmán nacional. E dalle unha aperta de parte de María e miña a Santi Picallo Júnior. Bomba. Bueno, e a Pablo tamén, que vamos aí aos dos. Moitísimas gracias. Saúdo. Ata logo. Moitas grazas. E temos que facer neste punto, María, un recordatorio porque xa está aberto o prazo de matrícula para o curso de adestradora especialista en balonmán praia nivel 2, así que non dubidedes en seguir crecendo ca Federación Galega de Balonmán e anotádevos a este maravilloso curso. E hasta aquí a última hora de hoxe? Pois non, porque aínda que pasamos a facer análisis das nosas categorías, o programa de hoxe está cargado de actualidade e imos falar dos acontecementos máis importantes que temos esta semana cos seus protagonistas. Así que imos coa categoría nacional.
Pois hoxe imos analizar a Primeira Nacional, porque estamos de noraboa co Disciclín Balomán Lalín e co AR Coruña, que se van de fase, nin máis nin menos. Puxémonos en contacto con eles para que nos contasen como está sendo o momento e a tempada. E aquí temos as impresións dos de Pablo Cacheda, que buscan tornar a plata un ano despois do descenso. Bueno, la temporada fue muy dura, tanto aspecto físico como mental, pero al final 30 partidos son muy largos, vinieron muy bien los descansos de Navidad y de Semana Santa para refrescar un poco la mente, pero bueno, conseguimos el objetivo principal del equipo. Sí, tenemos ya en mente la fase, estamos con un trabajo muy duro físicamente para prepararla bien y a ver qué nos toca, a ver si tenemos un poquito de suerte en la línea. Bueno, venimos de hacer los deberes metiéndonos en la fase y a ver si conseguimos una buena nota dando la sorpresa. Al final vamos a hacer el papel que podamos, dar todo lo que tenemos. Somos un grupo que llevamos 4 o 5 años juntos, entrenando todos los años y es la recompensa un trabajo bien hecho. E outro equipo María que está de celebración, decías, o AR Ciudad, os de Coruña firman unha tempada histórica despois de estar loitando na parte baixa da táboa o ano pasado con anos un pouco convulsos. Tamén nos queren dedicar unhas verbas para o de volta e media e para todos vos. Ola, son Iago, porteiro do AR Coruña. Un análisis da temporada, pois diría que foi unha temporada realmente boa para nós, non? Empezábamos no mes de setembro, con apenas 2 semanas para empezar a Liga, sin conocernos a maioría de nós. E bueno, empezamos moi ben, a idea ao principio pois era facer unha boa temporada, bueno, a ver que podía salir. Pero bueno, vendo como iban os resultados, os partidos que estábamos ganando en campos difíciles contra rivales que en teoría iban a estar arriba, pois decidimos ir a ver que era a aventura, non? Bueno, unha vez chegado ao mes de enero, estábamos aí arriba, ese mes tocou nos xogar contra todos os equipos que estaban segundo, terceiro, cuarto, bueno, contra todos os de arriba, conseguimos gañar e bueno, aí sí que xa nos puxemos o objetivo de clasificarnos para a fase de ascenso. Que dicir, sobrepuxámonos a moitas cousas, non? Tivemos baixas importantes durante o ano como Miguel Simón, Víctor Couceiro, Tello, bueno, xente que para nós é super importante e ainda así, pois eses partidos soupémoslo sacar adiante, non? Creo que falan moito deste equipo, da unión que hai, porque cando faltaba esa xente, pois entraba outro e facía igual de ben, non? Nada, moi contentos, ahora, bueno, ainda temos a opción de pelear pola Liga nestas 2 últimas jornadas, que non lo diría. Vamos a intentar ganar a Liga, se pode, se non, pois, bueno, o objetivo está máis que cumplido. E despois, pois, bueno, a fase de ascenso ainda non estamos a preparar nada porque non sabemos nin onde vai a ser, nin contra que nos vai a tocar. Estamos centrados no momento nestes partidos que nos quedan de Liga. E despois, cando, bueno, sepamos contra quen xogamos e iso, pois xa empezaremos a preparar a fase de ascenso, non? Creo que cando chegas aí todos os equipos queren gañar a fase, evidentemente. Non vamos a ir de paseo, para iso quedamos na casa, non? Hai que competir e sobre todo este equipo que este ano quixo demostrar moito, non? Cada xogador que está no club quixo demostrar a súa valía e iso creo que nos fixo moi fortes, non? E bueno, a fase de ascenso vamos a intentar ganala. Despois, bueno, xa temos experiencia en que é moi difícil de ganar unha fase de ascenso e bueno, que pasa o que teña que pasar, non? As claves deste equipo, a defensa, en ataque empezou nos costando moito ano e ainda nos estamos compenetrando agora en ataque, pero bueno, ahora sí que xa temos un estilo de xogo máis definido e xa sabemos máis o que xogamos en ataque, pero bueno, nós onde se basa o noso xogo é na defensa. Cando as cousas se atascan, tiramos de atrás e creo que nunha fase de ascenso, sobre todo,
normalmente o equipo que consiga ascender é o que mellor defende. Nós, pois, bueno, eso sí que o temos. Estamos traballando moitísimo ainda máis para mellorar na defensa. E, bueno, creo que vamos con un bo nivel e a ver se pode conseguir. Nada, desde aquí darvos as gracias polo apoio recibido e nada máis. Un abrazo. Nacho, que che parece si vemos como está a táboa clasificatoria a falta de 2 xornadas para rematar a competición? Paréceme Aí estupendo. Pois mirade que duelo máis bonito nos queda na loita polo título entre estes 2 equipos cos que acabamos de falar, porque están aí 48 puntos, Disciclín Balonmán Lalín, 47 o AR Coruña. E que mágoa e nervios nos entran se vemos a parte baixa da clasificación. Corrodosa Balonmán Chapela xa descendido, agora falta por determinar quen será o conxunto que os acompañe na torna á primeira autonómica, o quilómetro 13. Galdar Canario, Magope 6 do Nadal e Carnes do Ribeiro Ourense Provincia Termal enfrontanse a unha recta final de tempada máis que intensa. E imos ver a continuación cales son os enfrontamentos que lle quedan na loita pola salvación, faltando un partido atrasado ao Carnes contra o Tejina Canario. Velaí tedes. Home, a priori, despois de ver a táboa clasificatoria, María, ao Carnes do Ribeiro Ourense, provincia termal, que dalle un calendario quizás máis favorable, e ademais contando co factor de que teñen un partido menos xogado, que é importantísimo eso, non? Imos estar moi atentos ao que acontece e dende aquí xa desexámosles a todos pois moitísima sorte nesta recta final. Pois sí, mandámoslle moita sorte donde de volta e media e nós, como non, en época de sectores nacionais, este fin de toca disfrutar da categoría xuvenil feminina, donde nos representan o Balonmán Porriñoa e o Calfrima Carballal. Hoxe no de volta e media contamos con unha protagonista de cada equipo para facer a previa, así que xa lle damos a benvida a Maya Moledo e Lorena Baello. Boas noites, rapazas, Hola. que tal? Hola, boas noites. Boas noites. Bueno, con gañas de fin de imagino, non? Que xa van uns cuantos sectores ás costas, xa sabedes como vai isto. Sí, bueno. Nunca estás preparado. sí, un pouco cos nervos. Contádenos un pouquiño, non? Como chegan os equipos a esta cita? Yo, Sí, dale. a ver, nerviosas, pero bueno, a darlo todo, esperemos que vaya todo bien, el objetivo está más que cumplido y nada, a darlo todo. Nosotras estamos adestrando moito, con moitas gañas, moitos nervos, sen duda, porque en casa temos moita responsabilidade tamén pola nosa parte, con moitas ganas. Bueno, vemos que non estades moi faladoras, Lore, ti fixéchenos un videoblog de 10 minutos, pero aquí non nos falas nada. No, Lore é moi faladora, Si, eso non nos pode engañar, non nos pode engañar. Bueno, Maya, o especial que é vivir o sector na casa, como dicías, non? Sí. Estamos, bueno, con moitas gañas. O ano pasado tocounos as dúas fases fora, pero este ano tócanos en casa. É unha nova experiencia co público, cos de casa, os familiares, con moitas gañas. É unha experiencia diferente. As vosas rivais, Perdoma, Aula e Gijón. Xa coñecedes algo, Sí. xa estuvechedes mirando? Sí, xa estivemos vendo e creo que vai estar moi reñido todo, creo que podemos estar ao nivel cos nosos adestramentos e esforzo, e creo que vai ser un bo sector. E Carballal, viaxades ata Madrid para xogar no pabillón dos soños. Alcobendas. Exactamente, as vosas rivais, Alcobendas, Pozuelo e Roquetas, contanos como vedes. Pues pienso que nos tocó un grupo fácil, pero que nosotras esperemos que tampoco vayamos a ser fácil para ellas y nada. De todas maneiras, vexo que o tedes claro. Si preocupación cero é sempre ca idea de arrasar, Lorena? Eso espero. E Al bueno, final estos campeonatos, joder,
lo que importa es controlar tus nervios, porque al final todo lo que llevas trabajando durante la liga, pues tienes que demostrarlo. Y pienso que el equipo está preparado. Esa é a atitude, por suposto. Bueno, ambos equipos estivedes o ano pasado na fase final, Obxectivo repetir? Sí, nós temos moitas gañas e, sobre todo, creemos que temos moitas posibilidades, pero non vamos confiadas para nada e queremos chegar á fase final, obviamente. Se pode ser, levantar a Copa de Campeonas. Lore. Y nuestro objetivo es competir. Si al final en un futuro pues pasamos, pues ojalá, porque es una experiencia única, pero creo que vamos más a jugar, a hacerlo bien y salir contentas de Madrid que a poder pasar, que ojalá. Bueno, o que tedes que ter claro é que toda Galicia vai estar esta fin de semana apoiándovos, vamos a estar contando pois nas redes sociais da Federación o que acontece cos vosos equipos e, por suposto, animando a tope porque queremos ver outro ano máis os dous equipos nesa fase final e quedando o mellor posible. Tedes o apoio, tedes confianza, xa non sei que máis fai falta, Nacho. Así que a por todas, rapazas, cun sorriso, a disfrutar sobre todo, que para moitas pois é o voso último sector en categoría base, así que sobre todo a disfrutar facendo o que vos gusta. Nada, moitísimas gracias por estar aquí un anaquiño con todos e todas nós. A vosotros. Moitas gracias, chicas. Gracias. Moita sorte. Gracias. Gracias. Chao. E, bueno, agora tocará falar tamén do que temos aquí en Galicia, digo eu. Pois digo eu que sí, que xa toca, que non é pouco, o que temos. A Virxe de Guadalupe cando vai pola. E que imos ter en Galicia, María, esta fin de semana? Pois nada máis e nada menos que unha final a 4, unha Final Four cadete feminina e masculina. O Lalín Arena acollerá a competición máis esperada da tempada para os conxuntos desta categoría que buscan, pois, como as rapazas que tiñamos antes, unha praza nos sectores nacionais, donde en categoría feminina pois contamos con dúas prazas, unha que xa ten o Salón Avilés Balonmán Cangas como campeonas galegas e outra que se adxudicará nesta Final Four en Lalín este domingo. En masculino pois temos a sorte de ter 3 prazas que nos corresponden polo número de equipos inscritos, un xa é do Cisne Colegio Los Sauces e dúas restantes polo sistema de competición definiránse nas semifinais do sábado, María. Bueno, e antes de darlle paso aos protagonistas, o primeiro dicir que temos os comentarios petados de pais, nais, amigos, amigas, de familiares, dos rapaces que nos van a rapaces e rapazas que nos van a acompañar a continuación. E o segundo, aclarar que onte xogouse unha das semifinais femininas entre o Gráficas Lasa Carballal e o Balonmán Porriño A. Se xogou no Municipal de Porriño e o equipo clasificado para a final é o Gráficas Lasa Carballal. Por que se deu esta situación, Nacho? Pois tras como xa dixen, nas redes sociais da Federación, tras un cambio de datas da Real Federación Española de Balonmán na celebración do sector nacional xuvenil feminino, que o fai coincidir coa nosa Final Four cadete galega, a Asociación Deportiva Carballal, que disputa ambas competicións e ten xogadoras cadetes nominadas na categoría superior, solicita á Federación Galega de Balonmán poder adiantar o seu encontro da Final Four. Dende a Federación, pois, convocouse unha reunión con todos os equipos participantes máis o equipo organizador da Final Four, que é o Balonmán Lalín, e gracias á boa predisposición e unanimidade de todos, pois onte celebrouse o partido correspondente a dita semifinal. Así queda aclarado todo. Importante. Así que despois destas aclaracións, imos falar primeiro co protagonistas desta categoría feminina. E xa damos entrada do Dispesfra Rasoiro Balonmán, temos a Noa Parada, do Mecalia Atlético Guardés a María Vaz, e unha das finalistas, a Inés Roca, do Gráficas Lasa Carballal. Que tal? Boas noites. Moi boas. Hola.
Que tal? Como vades? Veña, María, a ver como vai o tema xa preparando esta Final Four do fin de semana. Anímate, veña. Pues ¿Cómo vas? estamos muy ilusionadas porque es nuestra primera Final Four y llevamos mucho tiempo trabajando para conseguir este objetivo y pues muy ilusionadas y con muchísimas ganas. Como estades as outras? Preparadas, listas, nerviosas? Como estades? Veña. Nerviosa. Bueno, pois permitídeme que tamén comezo un pouco falando con Ainé, xa que ten unha praza para a gran final, a día de hoxe xa o sabemos, e preguntarlle pois, se están ilusionadas con xogar esta final, Ainé. Sí, la verdad que sí, llevamos toda la temporada realmente entrenando para esto, para poder jugar esta Final Four y poder llegar a un sector. El otro día el partido en Porriño creo que nos salió muy bien y fue algo que nos dio ganas y confianza sobre todo para jugar esta final, porque aunque los resultados en Liga hayan sido unos, nunca sabes qué va a pasar en el partido y quizás esa victoria contra el Porriño nos haya dado confianza para esta final. E como viviche de o partido de onte? La verdad que yo personalmente con muchos nervios, ya lo que digo, aunque en la Liga hubiéramos ganado los 2 partidos, nunca se sabe, puedes tener un mal partido, ellas pueden jugar genial, nosotras fatal y haber perdido ese puesto, pero no fue así. Lo dimos todo en el partido, como si fuera la misma final y bueno, nos salió bien y creo que demostramos que nos merecíamos este puesto. E bueno, Noa, María, vos enfrentades por buscar un oco na final contra Aineo Carballal. Como chegan os vosos equipos a esta Final Four? Veña, quen se anima a arrancar? Noa, veña. Nosotros estamos muy nerviosos porque perdimos el primer partido contra el Guardés y el segundo lo ganamos a igual a puntos, entonces un poquito nerviosas. María, e vos como chegades á cita? Nosotras venimos de jugar el último fin de semana en la Copa y yo creo que ese torneo, aunque no fuéramos pues como a la Final Four, nos dio como confianza y muchísimas ganas para enfrentarnos a Rasoir. Bueno, que ademais, como dicía Noa, 23-19 na Guardia, 23-19 no Grove. Isto, vamos, é que moi difícil que se dé o mesmo resultado, non? E ao final, a inversa, gañando unhas e gañando as outras. Como vedes aos vosos rivais? María, como ves ao Rasoeiro? Pues la verdad, a mí me parece un equipo muy difícil de enfrentarme porque, no sé, su estilo de juego me parece pues muy difícil de defender, por ejemplo, el ataque. Y pues, no sé, la suerte puede caer para cualquier lado, como nos enfrentamos en Liga. Y no sé, la verdad. Noa, e vos como vedes ali no Grove as rapazas do Guardés? Que pensades dese equipo que vos ides enfrentar? Nos parece que en el Guardés todas las jugadoras son buenas porque tienen equipo A y B, entonces nosotras, pues bueno, somos 13 y hay de todo un pouco. A verdade, María, está sendo un programa vexo que top, non? Tanto nos comentarios como na xente que nos está vendo. É un orgullo tamén para todas elas, do pedazo do programa que nos están deixando por aquí. Con gañas de vivir un evento deste estilo como é a Final Four, que creo que xa sabedes que isto é unha gran festa do balonmán, non? Con ese streaming en directo, con eses comentaristas, con eses trofeos ao final do evento. Contanos, Noa. A ver, nosotras vamos muy nerviosas, la verdad, porque tuvimos bastante suerte con lo que llevamos y pues, a ver, vamos con muchísimas ganas porque sabemos que es una oportunidad pues única y son equipos muy difíciles, la verdad. Nosotros no esperábamos para nada ganar contra el Guardés porque lo veíamos muy difícil. Y después de jugar allí y perder de 4, pues bueno, al final estuvimos acertadas en casa y esperamos volver a repetirlo allá. María. Pues a ver, yo creo que todas estamos un poco nerviosas, pero yo confío un montón en mi equipo y creo que
todo el trabajo que llevamos haciendo estos años para conseguir el objetivo, creo que se va a ver reflejado en la pista, o eso espero. Y con muchísimas ganas y pues queremos ganar, obviamente. Ainé. Bueno, a mí la Final Four es un evento que me gusta mucho. Lo viví hace poco con las juveniles y, bueno, ojalá acabe igual que con las juveniles, con ese primer puesto. Y creo que te prepara para lo que es un sector, o sea, todo el ambiente, la gente, las grabaciones, los comentaristas. Realmente vives como un sector jugándote a todo o nada, sobre todo nosotros que solo tenemos una plaza. Y esa final sí que si alcanzas el primer puesto, pues te puede ayudar mucho a prepararte para el sector y a mí es un evento que me encanta. Pois só nos queda desexarvos a todas pois, moitísima sorte este fin de semana e que lembredes que nestas idades a veces se gana e a veces se aprende. De acordo? É importante que todo saia ben, que as aficións se comporten perfectamente, que estamos seguros que sí, e que sobre todo disfrutedes moito. Disfrutedes moito porque estades na idade de aprender e na idade de vivir un evento desta índole. Moitísimas gracias por estar con nós esta noite, rapazas. Moita sorte. A vosotros. Gracias. Chao, Suerte. chao. Chao. E bueno, ahora tocaría falar cos protagonistas, cos chicos que van a estar ali loitando por esas plazas nos sectores nacionais, pero eu creo que antes de pasar a falar con eles, pois imos facer un breve descansiño e vamos conectar con Patri Rivas e poñervos a proba con "E ti que sabes?". Moi boas, balonmaneiros e balonmaneiras. Xa estamos aquí de novo. Nesta ocasión, no pabillón Manuel González Soto, en Chapela, con máis preguntas e desafíos para vos. Hoxe será a nosa colexiada Elena Rivas quen vos poñen apuros cunha preguntiña a las nosas. Atentos a ela. Dous árbitros toman dúas decisións totalmente diferentes. Un decide 7 metros e outro golpe franco e 2 minutos. Como se reanudaría o xogo? Ni idea. No sé. Penalti. Claro, es quita penalti, ¿no? 7 metros. ¿Es el del fondo o el del otro lado? Ni idea, chicas, no sé. No sé. De 7 metros. Los 7 metros que pitó el árbitro. El que primero hubiera pitado, o sea, el primero que dijo, pues el que estuviera más cerca al área viendo la jugada. No sé. Consenso entre los dos árbitros. A ver, no sé, en caso de disputa decir el de fondo, ¿no? Yo creo que es el de fondo. Supongo que la decisión del árbitro de fondo prevalece sobre la del otro. Vaya, vaya, ves diferentes opinións na grada. Elena, sácanos de dúbidas, por favor. Pois sempre temos que sancionar a acción técnica ou disciplinaria máis grave, polo tanto, decidiríamos 7 metros e 2 minutos como sanción disciplinaria. E con isto damos por finalizada a sección 12. Permanecede atentos porque nos veremos no seguinte pabillón. Cada día o poñemos máis difícil, Pois sí, a min que non me pille, xa cho digo. Como decías, non podemos faltar, non pode faltar no de Volta e Media os protagonistas, neste caso, da categoría masculina, e imos xa compartir impresións con eles. O que sí é importante, e lembramos, María, que esta fin de semana temos esas dúas prazas en xogo nesta Final Four, que é importante dato para que o lembremos. Xa damos entrada aos protagonistas dos equipos dese sector cadete masculino en Lalín. Damos entrada a Juan Villardo, UPI Informática Lalín. Iago López, do Food Plus A de Carballal. Buenas noches. Marco Regueiro, do Pulleredo Constru Pereiro.
Boas noites. E o youtuber profesional, porque estou vendo que só falan del no chat. Boas noites. Jaime Moldes, do Bueu, boas noites. Boas noites. Boas noites. A ver, como estamos? Nerviosos ante a fin de semana que se presenta? Con moitas ganas. Non pode empezar outro que non sea Jaime, que está arrasando nos comentarios, totalmente, está arrasando. Jaime. Estamos con gañas de xogar máis que outra cousa e sí, un pouco de nervios sí que temos, pero con gañas máis que outra cousa. Falache pouquiño, Falache pouquiño para todas as mensaxes que tes, Bueno, continuamos. Vamos aló. Marcos, Regueiro. Bueno, o equipo está con moitas ganas de xogar, sobre todo de ganar e conseguir esa plaza no sector, que é o que tanto queremos. E, bueno, levamos toda a semana entrenando moi forte, moi duro, para plantarlle cara ao Carballal, que é un grandísimo equipo, sin duda vai por as cosas moi difíciles. Iago. Pues más o menos lo que dijo Jaime. Llevamos 2 semanas trabajando en esta Final Four, que, bueno, nos tocó el Culleredo, que es un equipo muy completo, y nos lo va a poner muy difícil, pero vamos con ganas e intentaremos ganar. Veña, Juan, o anfitrión. Veña, bueno, nosotros... Fura la link. Vamos ahora. A ver, nosotros principalmente también tenemos un montón de nervios, aunque la competición sea en casa, no te quita que sea algo muy importante y aunque sobre todo que nos tocó el Bueu, que la verdad que nunca nos enfrentamos a ellos directamente y que ante ese esfuerzo que hicieron subiendo de plata y metiéndose en la Final Four, pues nos da más nervios porque no sabemos cómo juegan y pues a ver qué sale. Pues bueno, como dicía Juan, Jaime, vos chegades da Liga Prata e de gañar a eliminatoria. Como vivichedes isto de agora estamos na Final Four da Liga Ouro e loitando por ir ao sector nacional? Foi impresionante ter que subir de prata e sobre todo este último partido que as gradas estaban cheas, o equipo era foi impresionante, as gradas animando todo e nada, hubo partidos moi difíciles, outros fáciles, pero ao final chegamos aquí. Vamos a analizar un pouquiño ahora os encontros das semifinais, rapaces. Lembrade, a primeira que imos vivir é o Carballal Culleredo. Iago, Marcos, como vedes, lembrade que se xa gañades, tedes esa praza asegurada, Ollo. Como vedes? Bueno, perfecto. Vai ser un partido pois moi igualado, como xa vimos na Liga, moi bonito de ver. Bueno, con 2 equipos con unhas ganas tremendas, bueno, esperemos que o partido estexa ao nivel do que esperamos. Sí, pues por nuestra parte llevamos 2 semanas trabajando muy bien y esperemos que en el partido se vea reflejado el trabajo que estamos haciendo en estos entrenamientos. Y bueno, el Culleredo tiene grandísimos jugadores como Samu, Marcos, la portería es buena y nos lo va a poner muy difícil y a ver qué sale. Bueno, e a semi que resta, Lalín, Bueu. Juan, Jaime, como dicíades antes, nunca vos enfrentachedes en Liga, non? Xa analizachedes un pouquiño os vosos rivais, como vedes esta semi, Jaime? A ver, sí que estudiamos os rivais, considero que vai ser unha semifinal moi reñida, nada, a ver que gaño mellor. E Juan, vos aí en Lalín estivechedes xa entrenando en base ao Bueu, como estades? Contanos. Pues... A base de dieta de cocido, todas estas cosas, contanos o que... Sí, mezclamos un poco de todo, entrenamiento, cocido, de todo. Pues la verdad que sí, tenemos ya algo estudiado el Bueu, entrenamos en base a un poco cómo juegan, pero eso, siempre puede haber alguna novedad al enfrentarse por primera vez y pues eso, en una semifinal que te lo juegas todo directamente a ganar un partido, puede pasar cualquier cosa, entonces seguramente va a ganar el que tenga más ganas, porque el partido a nivel competitivo va a estar muy igualado y básicamente sería eso. O obxectivo da tempada para todos ir ao sector nacional ou xa é unha recompensa
estar nesta final a 4, rapaces. Empezad onde vos. Iago, veña, anímate. Pues la verdad que nuestro objetivo no era llegar a la Final Four y desde el principio de temporada vimos que estábamos jugando muy bien en equipo y cuando llegamos a la Final Four, pues nuestro objetivo no es llegar al sector, ahora es divertirnos, lo primero es divertirse y luego si se gana, pues eso. Bienvenido sea, ¿no? Sí. Veña, Marcos. Bueno, o noso objetivo era gañar experiencia como xogadores, sobre todo para a xente en verano. E, bueno, estamos na Final Four, é todo un mérito, felicitar a xente en verano que está facendo unha labor increíble, tamén os de segundo, non cabe duda, pero, bueno, non era o principal chegar hasta aí, pero estamos aí moi contentos e con ganas de pelexar todo. Juan. Pues nosotros, la verdad que nuestro primer objetivo era obviamente clasificarnos ya a la Final Four. Llevábamos peleando desde el principio, desde temporada, con un buen rollo en el vestuario, con entrenamientos fuertes desde el principio. Hubo, como tiene cualquier equipo, el típico bajón a mitad de temporada, pero al final conseguimos llegar, llegamos bien y ahora pues nada, esto ya es un principal logro y después es seguir adelante y a todo lo que se pueda. E deixámoslle cerrar aí a Jaime, que decían fai un anaco, viva Bueu, viva Bueu. Veña, Nos, Jaime. basicamente, o que dixo Iago era disfrutalo, isto, intentar pasar o mellor posible, vendo como xurdiu a tempada, que empezamos en Liga Prata, fomos subindo, e isto é unha recompensa, e se chegamos ao Nacional, ainda mellor. Oye, que sodes unhos cracks, os 4, E grazas polo programa que nos deixáchedes, porque o tema, repito, o tema do chat e o tema da audiencia é espectacular. Que teñades sorte, que gañe o mellor, o mismo que lle decía a rapazas, lembrade que a veces se gaña e outras se aprende, entón estaremos moi pendiente de vos e disfrutade moitísimo desta Final Four, porque o merecedes. Moitísima sorte, rapaces. Moitas gracias. Nos vemos en la link. Boas noites. Pois ata aquí creo que por hoxe, Nacho. Vaya, que temos un fin de semana intensito, Sí, a verdade é que sí. Foi un programa curtiño, pero moi intenso, moi intenso. Pois sí, con moitas ganas xa de estar por ali, por la link, por atoparnos con estas invitados que tivemos hoxe no programa, que nos dediquen unhas verbas ali tamén en directo para o streaming da Federación Galega de Balonmán, que por suposto estará ali votando os partidos. Podedes consultar os horarios na páxina web da Federación. Por suposto, eu anímovos a que vos acerquedes a Lalín, eso o primeiro, pero para que non poida, pois que sepa que a Federación estará aí a tope votando os partidos para todos e todas vos. Bueno, pois nos por hoxe xa nos despedimos, así que imos pechar hoxe, Nacho, cunhas imaxenes super fermosas desa final que viviu o Guardés da Copa da Raíña, na que ti estabas presente. Están firmadas por Sport Coeco. Así que moitísimas gracias por cedernos as imaxes. Espero que as disfrutedes tamén todos e todas vos. Nos ímonos hasta a semana que ven, pero recordade que o balonmán non para e aquí, Nacho, poñémolo de volta e media. Boas noites. Boas noites.